Nós vimos aquí a que retiren o decreto que nos puxeron sobre a extracción da mexilla, porque nos delimitaron moitas zonas que son as mellores donde a mexilla sale. Vimos aquí en protesta para que nos la reabran canto antes, porque está en peligro a cosecha deste ano, xa anterior foi moi mala por culpa desto tamén. Vai seguir coas vosas reivindicacións? Sí, se non nos abren o decreto, seguiríamos hasta que non lo abran. Non temos outra maneira de facer, porque non temos onde ir a mexilla para completar as nosas bateas. Vale. Me acaban de llamar. Salimos de allí.